Algo que antes non o víamos como algo aproveitable, agora é algo aproveitable. Incluso estamos intentando que, por exemplo, destes talos, que son de espinaca, e o que facemos é aceite. Facemos un aceitito e ese aceitito, quer dizer, vamos agora intentando en que eses subproductos que se iban directamente ao compost, de alguna forma, empecen a xa a ser un producto xa na cociña. Sí, bueno, se aproveita un ciclo máis. Eso é, e que si o destino final se xa o composteiro, pero si empeza, isto é a seguinte conquista, de alguna forma, non? Partida de verduras, partida de peixe, de carnes, pastelería, etc. Pois cada unha ten o seu tapercito onde vai botando os restos orgánicos cos que vai traballando. É así de sencillo. E despois vai se volcando en un contenedor que se leva para baixo. Claro. No más. Ir con todo, para ser, para cumplir con todos os principios del ecologismo e da sostenibilidade. No, sé que non vou e pouco a pouco intentando mellorar, intentando de alguna forma ser eso. Repito moito esta palabra, pero creo que a palabra clave, sendo responsable. Sí. Nada máis. En pouco tempo, nun ano de proba, de intentar ir aprendendo a como xestionar todo isto, quedámonos arriba con un 20-25% de desperdicio. O resto se vai para compostaxe. Sí, para compostaxe. Pero de desperdicio, que xa non lle chamamos desperdicio, xa é un subproducto, é un produto máis. Claro, o importante é empezar a cambiar a linguaxe. Leguminosas, trigo e centeo. Porque alimento non é un cultivo que nos lle saquemos rendimento na cociña propiamente dito, pero é un cultivo para que xenere carbono no composteiro. Ajá. Que eso é alimento e os nutrientes que tamén lle fan falta á terra. Estamos intentando, de alguna forma, tener as bacterias como que nos poden aportar. E claro, hai un descubrimento, e a nivel gastronómico non che conto. Claro. Estos son como fillos. Este fillo tú polo en outro líquido con azúcar e xa vai generando outra vez, e é a bomba. E isto incluso se pode comer. Con isto tú podes facer como pues, un canelón. O que pasaba antes nas aldeas, eu me lembro ben de pequeno, que quer dizer que todo o que era a parte orgánica tiña unha conducción natural. Estaba o caldeiriño aí. Estaba o caldeiriño, sí, aí, que eso era bueno, pues, o compost daquela, que o propio bueno, pues, abono que xeraban todos os animais era realmente logo co que se abonaban, os abonan as fincas, non? E as parcelas. Entón é o que xeraba todo ese ciclo. Non? Creo que o problema está agora mesmo, é dicir, como trasladas todo ese modelo que ainda sigue funcionando no rural, e o trasladas para as cidades, non? Que entón temos que buscar elementos como artificiais, coñecemento alternativo, para que todo eso poida seguir formando parte de ese ciclo, non? Entón, aí onde está, eu creo que o reto está aí.